rompe la monotonía probando o estado de forma de Diego. Pero sería Bebeto que levaría o pánico ao estadio, cando unha cabezada súa atopa o traveseiro tras o saque da falta de Donato. Corría o minuto 22 e o Deportivo avisaba das súas intencións. A partir do minuto 35 puidéronse ver os mellores momentos do primeiro tempo. O Deportivo arriscaba un pouco máis e o Atlético agardaba a contra deixando só a Koseki na punta. E para que non faltara de nada tamén habería tempo para a polémica. Manolo, de xeito pouco diplomático, pediría penalti por ese agarrón que víamos de Djukic. O agarrón, como vemos na repetición, semella claro. Pero sen dúbida, a xogada máis fermosa do partido foi a que protagonizou Donato, que en plan toureiro dá ese perfecto pase de peito a Claudio que a piques está de marcar. E a 2 minutos para o descanso, Fran conta cunha boa ocasión para lograr un gol psicolóxico. Pero o balón peta en Juanma e finalmente vai ás mans de Diego. E co 0-0 remataba a primeira metade cos asubíos a Anzuategui Roca. A segunda parte principiaría con polémica cando o colexiado do encontro anula este gol a Manolo por unha clara falta a Donato. Vamos ver na repetición a clara falta do dianteiro do Atlético de Madrid. E prepárense para presenciar o penalti que daba orixe ao gol do Deportivo. A preciosa xogada de Bebeto, o balón que lle vai chegar a Pedro Riesco, que vai ser derrubado claramente por Caminero. Na repetición, na cámara superlenta, vaise poder apreciar moito máis claramente o derrubo do defensor onte do Atlético de Madrid. O penalti encargaríase de transformalo Djukic de xeito moi elegante. Djukic, o terceiro especialista despois de Bebeto Donato. Donato que xa non estaba no campo e Djukic que se encargaría de facelo 1-0 que a postre sería definitivo. Un Djukic que logo tería este encontronazo con Koseki que tería que ser retirado do campo en Badiola e aplicaríanlle 14 puntos de sutura nun beizo. Había perdido un poco el conocimiento al principio y ahora ya por fin le ha cosido mi sobrino, el doctor Hernández Gil, y yo creo que ha quedado perfecto, incluso hasta por estética y todo le va a quedar bien. Esa era a opinión especializada do presidente do Atlético de Madrid e no minuto 25 Kiko reclamaría penalti tras este encontronazo con Rivera. Teñen a xogada e o contacto entre ambos os xogadores. Manolo que tería unha oportunidade máis para empatar o encontro e as últimas ocasións serían para o Deportivo, primeiro no lanzamento desta falta de Bebeto e pouco despois unha xogada do propio Bebeto que vai centrar cara atrás e Pedro Riesco non chega por milímetros. Cando un equipo ten oficio, cando un equipo ten homes con carácter, incluso a veces sin xogar demasiado ben, pois podes empatar ou podes ganar porque manejas o resultado, por lo menos vas poñéndose a trancos, vas cerrándote ben, vas achicando espacios. Hai moitas maneiras, claro, de competir, claro.